Fai 3 días víadesme sacar este monte de argeiro de unha corte que me regalaron porque eu non teño animales dese tamaño. E no vídeo expliquín que cando se saca este tipo de argeiro das cortes que o hai que deixar madurar polo menos un ano ou 2. E hubo xente que me dixo: por que hai que facer eso se meus abuelos botábanos xa directamente e non pasaba nada e sacaban boas colleitas e tal? O primeiro é que vai por diante que cada un na súa casa fai o que quer. Eu vos explicar os meus motivos. Cando temos un animal en unha corte e lle botamos unha cama de palla ou de calquera materia seca para facerlle cama, eses animales cajan e mexan no mismo sitio. E o esterco, así, fresco, sin madurar, ten un exceso de amoniaco porque fan pis nesa cama absorbente que está seca, que é palla, entón pode ser moi perjudicial para as plantas porque as pode queimar directamente nas raíces. O seu sistema de digestión non é como axeitado e pode nos transmitir patógenos a súa merda, o sea, e nós podemos estala transportando ao terreno de cultivo. Patógenos que teñan na caca, como o E. coli, por exemplo, e podenos pasar á cadena de alimentación. Outro motivo é que así de fresco non é que teña unha grandísima cantidad de nutrientes porque están sin descompoñer. O sea que as plantas tampouco non é que lle sea moi favorable, o que vai a ter é un montón de nitrógeno e pode ser que sea asumible por algún tipo de plantas, pero desde logo non para todas. Outro dos motivos é porque cando un animal caja, ese olor de caca recién posta é moi atraente para cucarachas, moscas de mierda e outro tipo de insectos que van a poñer directamente os seus ovos aí. E hai larvas de insectos que poden botar un ano aí alimentándose da materia en descomposición. E se ti os botas directamente na túa horta, o que estás facendo é sementando larvas de bichos que depois tes un montón de bichos no terreno de plantio e non sabes por qué. Pois posiblemente fora porque o esterco maduro non se bota á horta. Vedes ese equipo de limpieza? Este monte de argeiro era o mismo que este, só que este ten casi un ano. E aínda así, aínda hai aí miles de bichos e de larvas de gusanos que as galiñas están comendo. O sea que se ese argeiro está tan cheo de bichos que levan aí as galiñas media hora comendo, se o collemos e o botamos na nosa terra de plantío, o que estamos sementando son bichos na horta. Vos apreciades a cantidad de fume que está botando, iso é porque a temperatura da descomposición está facendo o seu traballo e este calor tan intenso elimina xa a mitad dos patógenos, así que isto que está facendo é curarse, por iso hai que deixar madurar.